Moi bons días a todos e a todas. Grazas por un venres máis estar aquí ou seguir vía streaming esta rolda de prensa. Paso a informarvos dos asuntos máis destacados que abordamos na Xunta de Goberno desta mañá. En materia de mobilidade, continuamos licitando obras do primeiro paquete de actuacións do Plan de melloras nas estradas provinciais. Unha medida que anunciou este mesmo mes o presidente da Deputación e que servirá para acometer máis de 80 proxectos na rede de vías de titularidade provincial, cos que se mellorarán 280 km por un importe de 12 millóns de euros. Como sabedes, o compromiso era iniciar xa o proceso de contratación destas obras para poder executalas o próximo ano e iso estamos facendo Xunta de Goberno tras Xunta de Goberno. En este sentido, hoxe aprobamos licitar en Baralla os traballos para acondicionar un tramo de 2,8 km da Lupe 0505, que é a estrada que conecta na parroquia de Piedrafita de Campo Redondo os núcleos de Campo Redondo e Biduedo. A Deputación investirá máis de 75.000 euros para un proxecto que consistirá na reapertura das cunetas, limpeza de obras de drenaxe, reparación de desperfectos no firme, repavimentación e sinalización vertical, sustituindo, ademais, as sinais que estén danadas. Esta é unha actuación importante para a montaña, porque sempre dicimos do que é un aspecto importante que se aporta a mobilidade, xa que afecta directamente o equilibrio territorial. Se trata de mellorar a estrada máis rápida e directa coa que contan os veciños e veciñas destas dúas entidades de poboación para comunicarse entre sí. Por outra banda, no que ten que ver coa cooperación cos concellos, sacamos adiante unha achega económica para dotar os veciños e veciñas de Viveiro de máis e mellores servizos públicos que tanta falta fan. Neste sentido, aprobamos destinar preto de 107.000 euros para mellorar diferentes instalacións deportivas, investir no alumeado público e renovar o equipamento informático da institución local. Un investimento que permitirá renovar o equipamento do campo de fútbol Marcos Gómez, no polideportivo e na piscina municipal. Actualizar o alumeado público na rúa Rosalía de Castro, o alumeado de Nadal do Concello para dinamizar o turismo e comprar novo material informático para mellorar a prestación dos servicios municipais. Continuando co apartado de convenios de colaboración, pero neste caso para apoiar o noso tecido económico, apoiar o noso comercio e, sobre todo, dinamizar económicamente a nosa provincia, aprobamos achegar á Federación de Comercio 50.000 euros para a realización da campaña Regala Nadal Merca en Local, unha campaña que vimos de presentar aquí hai uns días, concretamente nesta sala de xuntas, e que consiste na organización dunha festa de Nadal en 3 localidades distintas. Este sábado terá lugar a primeira na Praza de España de Monforte de Lemos, nas que se sortearán 3 tarxetas prepago de 500, 1.000 e 3.000 euros, entre aquelas que tiveran consumido no comercio local. Continuaremos posteriormente en Foz para rematar no Concello de Lugo. Cambiando de asunto, en o que ten que ver co turismo, na Xunta de Goberno desta mañá, aprobamos recibir unha achega de 127.500 euros de fondos europeos para colaborar nun proxecto colectivo para crear unha nova experiencia de turismo de embalses de España. Como xa anunciamos, o ano pasado desta Deputación aderiuse a unha agrupación de entidades de diversos puntos do país para solicitar conxuntamente fondos europeos do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia impulsado polo Goberno de España cun obxectivo claro que é o de promover novas experiencias turísticas arredor das augas do interior. Este proxecto está liderado pola Deputación de Cáceres e, xunto con eles, conseguimos captar un total de 700.000 euros, dos que, como digo, a Deputación recibirá 127.500. A este importe, a institución provincial sumará case 27.000 euros para crear unha nova experiencia turística centrada nos encoros e nos seus alrededores, baseada na sustentabilidade e no desenvolvemento económico local. A provincia de Lugo súmase así a un proxecto no que participan 15 comunidades autónomas e os seus 549 concellos asociados. Entre outras cuestións, a través destes fondos se poderá implantar a experiencia turística nos territorios adheridos a través de diferentes accións de formación, divulgación e sensibilización.
E xa para rematar, en materia de contratacións, na Xunta de Goberno que vimos de celebrar, aprobamos a licitación do contrato e o mantemento da aplicación informática que usan no Servizo de Xestión, Recadación e Inspección Tributaria Provincial e que está a disposición, como sabedes, que teñen delegados a gran parte dos concellos da provincia e que vai permitir ser máis eficaces, máis eficientes e seguir afondando na rapidez no cobro de tributos, cuestión que, como digo, teñen delegada a práctica totalidade dos concellos. O precio de licitación desta aplicación é de case 76.500 euros e a duración do contrato será dun ano sen posibilidade de prórroga. En resumo, frente a esas acusacións infundadas, como se pode comprobar á vista das xuntas de goberno que fan dende a oposición, concretamente o Partido Popular, nos respondemos con máis investimento en mobilidade, con máis investimento en infraestructuras, con máis investimento en estradas, con máis colaboración para as vías municipais, algo que negan outras administracións como a Xunta de Galicia, e fronte tamén esas acusacións de que non captamos fondos europeos, Xunta de Goberno tras Xunta de Goberno, se ve a nosa gran capacidade como entidade captadora de fondos europeos para desenvolver proxectos, neste caso turísticos, pero tamén de emprego, tecnolóxicos, en definitiva, para dinamizar a provincia de Lugo. Mentras uns falan, nos demostramos con feitos, Xunta de Goberno tras Xunta de Goberno, que avanzamos cara a aquilo que nos piden os veciños e veciñas desta provincia, que máis investimento, máis infraestructuras, máis fondos europeos, en definitiva, máis investimento para a nosa provincia. Moitas gracias.